Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a unha nova conversa, bueno, especial por varias cousas, pero estades vendo, estades disfrutando deste contido no ano 2026, non sei se a primeira ou segunda conversa que se está publicando en xaneiro, despois das festas do Nadal. Aquí a miña dereita o convidado non o está vendo, pero hai un árbore de Nadal e aí atrás as teño apagadas porque me estaba molestando. Hai luces, aí nas camisetiñas que poño sempre hai unha guirnalda aí de estrelas e demais. eh, Isto non se debería dicir, non? Estas cousas que non hai que publicalas, non hai que contalas, non hai que comentalas moitas veces, pero que aquí xa sabedes que tamén me gusta dicilo, porque isto se vai a disfrutar en xaneiro, vais a disfrutar no 2026, pero isto estamos grabando no ano 2025, 1 de decembro. Pero unha conversa máis alá de todo isto que xa se tiña que ter dado noutro momento. Unha conversa que me gusta moito, unha conversa que de alguén que me parece moi interesante, que fai moito tempo que nos seguimos, que compartimos redes e compartimos comentarios e demais. Tiña que terse dado antes, pero la vida, as circunstancias fixeron que se dese agora cun novo disco no mercado, aparte cun novo disco que creo que mola moito o concepto, porque é un disco que, por de agora, únicamente se pode escoitar completo se adquire en físico, como outra xente que pasou pola Canle ou outros proxectos que o están a facer, o cal me parece moi atrevido e moi interesante. Así que calo a boca xa, sen máis xente, porque hoxe temos con nós a Roura. Moi boas, como estás, tío? Que tal? Que tal? Moi boa tarde. Feliz ano, supoño. Sí, claro, non o dixe, feliz ano, claro, Feliz ano. isto que Feliz dicilo, ano feliz para ano. todo o mundo. Joder, sempre se di, non, que cando se dixe de felicitar o ano, non, primeira semana, segunda semana de xaneiro, e nós felicitamos o ano antes incluso de que sexa ano novo, nos estamos xa No, felicitando o no. ano antes de que sexa. E con este mundo de internet en calquera momento estará ben. Sí, a ver, de feito este mundo interna aparte que eu dicía que teño a decoración de Nadal posta. Seguramente o máis probable é que a decoración de Nadal na miña casa siga ata o mes de febreiro, marzo. Son unha persona que me gusta decorar, cada vez decoro antes. Eu son dos que está entrando nesa roda de decorar en noviembre, incluso se pudese en outubro, pero son unha persona que me costa quitar a decoración. E eu chega marzo, febreiro, marzo, e non a quito porque a miña parella chega un momento que me di, o te vas tú ou se va a decoración. Entonces digo, bueno, pues igual que se vaya a decoración, que a min irme Mellor. ahora mismo para a calle non me cunde. Fai frío. Pero bueno, tío, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal todo? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás vivindo, bueno, xa ter o traballo en físico, este momento vital, este momento musical, como está sendo todo? Pois é unha mestura moi grande de sensacións. Por un lado, teño moita alegría e moitas e porque está aquí. Por outro, estou un pouco triste porque xa non estou no proceso. É un proceso que, non sei, que ocupa tanto tempo e tanta mente que agora teño un pouco de mono. Estou dentro do realismo, pois un pouco expectante, a ver se supón algo maior ou menor na difusión da miña música. Joder, ahora falaremos da tua carreira, falaremos do teu percorrido, do que levas feito, coñeceremos máis sobre o traballo, pero en sí do que hai. Pero, joder, a mí encanta, me dicía que me mola moito o de sacarlo en físico, non? O de que a xente que quere escoitar, pois que de primeiras que xa un período polo menos de únicamente en físico, porque é certo que é complicado sacarlo en físico, é certo que é un risco tamén, económicamente moi complicado e non todo o mundo o pode facer. Eso creo que é unha cousa que hai que Ujú. deixar clara, porque a veces cando falo isto teño a sensación de que romantizo algo que non é tan sencillo, non, facelo. Pero ao mesmo tempo admiro moitísimo os que vos atrevedes a isto, porque é complicado xa sacar música, é complicado publicar unha única canción, e de repente chegades vos, en tu caso e outra xente que por aquí pasou, non? E decides lanzarvos desta maneira, por qué? Creo que a pregunta un pouco obligada e como te sintes ante isto? Pois,
A verdade é que non o sei, pero eu se penso en por qué, é porque, mira, penso moitas veces nestes días cando unha parella está a piques de romper e viaxa a París, non? Hmm. Entón, a sensación que moitas veces existe coa música é que non sabes cantos recursos máis podes, destinar a ela, canto tempo máis. Eu pasei unha etapa de deixar a música e demais, sempre penso que moita xente estamos así, non? Ás veces que vai e ven o entusiasmo, entón eu dixen: "Non é que vaia a deixar nada, pero se o deixo, que quede a viaxe a París feita, fixémolo todo". E ademais, paréceme que, aínda que a obra son as cancións e o percorrido sonoro do disco, digamos, que exista en físico supón algo, xa sexa para min no futuro ou para vender nun concerto ou como soporte que completa a obra, porque penso que tamén é importante, que haxa un espazo, aínda que moita xente poda mercar o vinilo e despois, escoitalo de maneira dixital, pois aquí está metido. É unha maneira tamén clásica no sentido de que, pois, moitas veces empezamos a facer música pola xente que admiramos e isto está no percorrido, que eu penso que forma parte da música, que é deixar un disco en físico. E vinilo, pois porque, aínda que moito máis caro, mm, cómprase máis que o CD. Ten máis sentido que o CD últimamente, non? Hmm. Entón, moitas razóns. Eu son un amante do vinilo. Dun tempo para aquí, sempre o conto, regalaronme fai uns anos un típico maletín horrible para escoitar vinilos, que eses maletíns de 30 e 40 euros que destrozan os vinilos, pero que no momento faiche ilusión recibilo, porque é unha Totalmente. forma, a min foi unha forma de dar o paso de por fin poder comprar vinilos, porque eu sempre os quería comprar, pero dicía, joder, comprarlos pero non teño onde poñelos, non me parecía tampouco facer ese gasto, era como máis complicado. Ahora penso e digo, joder, cantos vinilos non comprei e podía ter comprado Claro. nese momento, pero bueno, pensaba así. Para min encanta, eu escoito. Eu teño plataforma digital, a que sexa, Bandcamp, Spotify, Tidal ou a que sexa, non? Escoito moitos discos, vou no bus, escoito a música a través desa plataforma, porque é o máis fácil, porque co toca discos en riba Non non compre sí, sí. complícase un pouco, non? Pero a En min algún alza, sí. é difícil porque, por exemplo, aquí eu que teño que ir á rehabilitación nos buses urbanos de Coruña, e hai días que incluso para sentarme que non podo ir de pé porque non me podo agarrar nas barandillas, que xente me mira mal, pero é o que hai. Para sentarme é complicado, imagínate ir ainda por riba cun tocadiscos e co altavoz para escoitalo, No, costaría, non? no. Pero a min encántame poñerme, creo que é unha liturgia moi guapa, chegar a casa de vez en cando, poñerte polas mañáns mentras limpias ou tal, e poñero un tocadiscos porque é cando escoitas música. Eu dou-me conta de que moitas veces cando me poño Spotify ou tal, está a música sonando, sí que eu estou escoitando, sí que estou Mm, tal, pero noto que desconecto. En cambio, co sí, tocadiscos, claro, tipo a cara A, estás escoitando, chega un momento que a cara A para, e se queres seguir escoitando, tens que ir a darlle a volta, ujú, poñelo outra vez, e creo que eso fai disfrutar sí, sí. realmente Mira, é da que música. eu estaba pensando agora que dicías iso, que é certo que podes ir en contra do mundo e incluso dos ritmos que eu mesmo teño a hora de escoitar música, pero tamén penso que se o que ti propós é un disco enteiro, ademais só desta maneira, é cando tes o poder, por dicirlo así, de resaltar que esa é a túa proposta. É dicir, eu estou encantado se alguén escoita unha canción miña descontextualizada en Spotify, encántame, pero cando eu morra, o que eu vou lembrar é que fixen este disco como conxunto. Hmm. É o que quero transmitir. E a máis é unha cousa que isto é completamente certa, máis alá de circunstancias que rodean a Spotify ou a outras plataformas, non? Pero Spotify que hai algo de polémica, pois tamén o que os artistas cobrades e todo isto que levades, non? Bueno, cobrades. Cobrade, sí, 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 sí. Nos entendemos, non? O que Sí, sí, o, sí. o que Bueno, sí, sí, sendo menos que cero é cobrar. Sí, sí, todo de claro, o acordo. sea, os céntimos cobrar. É unha mierda, pero claro, cobrar. Pero máis alá desto, creo que, claro,
que lle vai a pasar á música digital? Onde vais manter en algún lado? Porque pode pasar calquera cousa, de repente a distribuidora na que ti tes metido todo Totalmente, sí. desaparece, Spotify pecha, Tidal pecha, no futuro a saber o que nos depara o mundo digital. Y puede ser como estas conversas que están publicadas en YouTube y en Spotify, de repente pecha todo y Sí. desaparecen las conversas. En cambio, o vinilo vai a estar aí. Mm. Tocadiscos, creo que está demostrado que vai pasar os anos e os tocadiscos vai a seguir aí. Quer dicir, Sí, paso que pase, o físico é o que vai a perdurar e sí ou sí, salvo que alguén destroce sí, un vinilo que habría que partir as pernas, pero vai a quedar aí. sí, sí. Sí, non sei, hai moito eu penso que no traballo que facemos hai moito tamén de simbólico e de declaración de intencións. É dicir, eu non sei se haberá un mega apagón digital e a xente terá que volver a escoitar en vinilo. Pero o feito de que exista iso, fisicamente, pois non sei, penso que hai máis realidade, de algunha maneira, na obra. E se ademais, é o que ti dis, iso asegura unha continuidade no caso dun apocalipse digital, pois mellor. Pero penso que sí que, non sei, algo que facemos con tanto amor que ten que estar completo. Ademais, Eh, eh, sí, di. no, e que é unha maneira tamén de antes dicía o do contido das cancións, pero eu penso que non sei se enerxéticamente ou algo así, pois no meu caso que eu entrego os discos e son a distribuidora, na propia entrega hai unha cesión de algo, no encontro mesmo, entón, eh, é máis completo o proceso e ves a cara da xente, non sei. E hai outra cousa tamén que eu o vexo neste mundo no que eu tantos anos levo facendo estas conversas, tantos proxectos levo pasado pola canle, proxectos que non pasan pola canle pero que coñezo un pouco a súa realidade, ou falo con eles e demais. Hai outra cousa que é innegable, non? Spotify ou calquera plataforma, non? Pero Spotify poñer un Ujú. nome xa concreto. Faite que a túa música, como dicías ti, unha canción descontextualizada túa, chegue a alguén nunha lista escoite ou polo que sexa te descubra. Pero é probable que moita xente, e a min pásame con moitos artistas, escoitamos música que non valoramos o 100% o que esa persona fixo, non entendemos o proxecto que nos quere presentar, e cando alguén compra un físico, hai dúas cousas que son certas, que primeiro está apoiando directamente a un proxecto porque está dando sus cartos para algo que é en físico, co cal xa Sí, ten un valor moi importante. E outra para os artistas, e máis no teu caso, que agora falemos máis concretamente da tua música, non? Pero os que tedes un proxecto tan personal, un proxecto no que vos abrides, contades as vosas vidas, as vosas historias, ou facedes de dentro para fora, non? Que contades o que pasa pola vosa mente. Claro, desta maneira, a xente que vai escoitar o vinilo, a xente que o vai disfrutar, por lo menos os primeiros meses, despois se chega a plataforma xa tal, pero vai a ser xente que de verdade quere entender o que ti estás a facer, de verdade es vai a verdad, apreciar. sí. Igual non lle gusta moito, igual di, hostia, pois me esperaba máis, joder, acabo de gastar aquí comprar o vinilo, me Sí, cago na sí, mar, sí, non me sí, gustou, pero sí que vai facer o esforzo ou vai entender que o que ti estás a sí. publicar aí non vai dicir, joder, este tipo que me está contando os pensamentos intrusivos, por exemplo, ahora falemos de esa canción, me está contando os pensamentos intrusivos, que cojones me está contando de que si piensas esto, que si piensas lo otro, e quen o compra vai a saber quen eres ti e o porqué desa canción e Claro, entende todo o global. claro, claro, claro. Eu non sei, eu non teño moitos seguidores, pero sí que é a sensación de comunidade que ten moito que ver iso coa compra, con saber que ademais do disco estás, apoiando persoalmente, porque non sei, eu se fose unha persoa moi famosa, eu, por exemplo, non na música, pero sí en certas formas supoño que marcaría máis distancia. Pero eu penso sempre que é como cando vas pola rúa e aparece un papel co teléfono de electricista, pois eu son igual. Sí. Eu teño que ser igual. Eu que fago? Pois non reparo cousas porque son un pouco torpe, pero eu fago cancións, son este tipo, doulle así un pouco de pintura de distancia, pero son eu, sempre. Entón eso axuda a chegar tamén por necesidade, porque como ti fas todo, tamén é inevitable que cada cara do proxecto da difusión sexas ti, non?
E depois, neste mundo de cifras, non? Neste mundo de que parece que hai que cantos máis ointes o teu proxecto é mellor e indudablemente que teñas millóns de ointes non quere dicir que o teu proxecto sexa moi bo, eso xa son cosas que a ver, darían para falar horas, non? Pero, por exemplo, o meu colega Borja Zeta que sacou un disco de rap, un beatmaker de Lugo e sacou un disco con 24 cancións, en CD solo, pero un diseño moi cuidado, moi guapo e tal. Claro, eu falaba con el e tamén o mismo. Ti, para publicar unha canción, tes o que falamos, non? 1000 ointes, 2000, 10.000, 100.000, o que sexa. A xente chega a túa canción, a canción túa faixe viral e tes moitos ointes. Pero creo que realmente, e isto non é romantizar nin tal, eu creo que é unha realidade, ten máis valor que unha persona, unha única persona, compre o disco porque estás interesando ben, que non ter 10.000 ointes que igual despois ti sabes que a mellor que ahora ti vendes 10 discos, 20 discos en Coruña, por exemplo, vendes aquí 20 discos en Coruña e sabes que vas a vir a túa a Coruña posiblemente esas 20 personas van a facer o esfuerzo para ir a verte en directo. De outra maneira, tes 10.000 ointes que vas a actuar a Coruña, a Madrid, a onde sexa, que a túa sexa en Madrid, pero vas a actuar e canta xente te vai ir. Non sei, porque Exacto. tes ointes que igual te escoitan por Sí, unha sí, canción sola e non irían a verte en directo. sí. Sí, total. E de feito é algo difícil de xestionar, porque normalmente cando publicas unha canción, as cifras de Spotify, por exemplo, fan así, e ás veces chega a ser un número de persoas que quedarían para facer unha xira por toda España, Hmm. en realidade. Se fose de verdad, e se fose de xente que coñece a túa obra e que quere estar dentro do do proxecto. E por outro lado, non temos outra maneira de saber se as cousas van ben. Eu, por exemplo, sempre animo a xente, non só co meu proxecto, senón se algo é interesante para ti, e máis hoxe en día que podemos facelo, manda unha mensaxe. Manda unha mensaxe, por favor, di pásame moito que eu por Madrid, escoitei a túa canción e cambia, porque eu claro que me encantaría, que me encanta ver non sei canta xente está escoitando, pero esa cousa de escribir, de facer saber, é que é moi importante porque non hai outra maneira non hai maneira máis real, quero dicir, Hmm. de saber se está chegando a algún sitio, Hmm. ao que sexa. Mira, a mí pasoume outro día, fai unhas semanas, foi un concerto na Capitol, e eu, as miñas cifras, as miñas conversas, de en redes e demais, son pequechiñas, son unha persona, un proxecto moi chiquito e moi pequeno, con moita ilusión, pero as cifras son as que son. Me da igual, chegados a este punto, creo que como a ti e como a moita xente, facemos as cousas porque nos gusta e depois, home, pois se poden vir cousas mellor e tal, non? Bueno, a cuestión que estaba no concerto, eran 3 concertos e no medio dun a outro achegouseme un rapaz e díxome: hostia, tú eres un con Daniel. E eu, Buah. que? Sí, tal, que veo tal, non veo todas as conversas, pero vin esta, empezou a dicir conversas que eu fixera e cousas, e eu, vale, pois efectivamente, sabe quen son, e sí que viu esta conversa tal. Ujú. Claro, unha única persona, que eso me pasou, todo o tempo que levei o proxecto, pasoume 3 ou 4 veces que alguén me dixo personalmente que me seguía e tal. Cheguei a casa, tío, Claro. felicísimo de, ¡guau! Una persona me vio Sí, en el sí, sí, concierto sí. e se me acercou e tal. Que claro, joder, a xente non somos moitas veces todos conscientes de que unha mensaxe, porque un like está moi guai, que te fan un like e tal, vale, pero moitas veces os likes son por inercia, porque ben, Sí, Roura publicou algo, a xente pode darlle like, sí, sí. Rincón Daniel publicou, a xente pode dar like e non se molesta en ver o que hai. Pero que alguén se te acerque pola calle, ou unha mensaxe de, oye, vaya disquito guapo, vaya canción, vaya tal, hostia, Sí, sí. se agradece que flipas, eh. Se agradece. Sí, eu penso que temos que outro día escribime unha persoa por Instagram, unha mensaxe, preciosa, díxome que me enviaba mensaxe por cousas que lle gustaban do que eu facía, pero, sobre todo, porque dedicamos moito tempo a criticar as cousas, non? Está ben equilibrar, non sei, porque eu penso que sempre vai haber xente de sobra, eu mesmo tamén, para resaltar a escuridade das cousas, os fallos, sempre. Eu penso que iso non hai que cultivar nada porque aparecerá. Sí. Pero se activamos ese chip pero tamén na vida diaria, non? Alguén é amable contigo e ti recibes esa amabilidade, pois decir: "Gracias".
Sí. percibín eso, chegoume. E penso que é un clic de conciencia que na música, pois, encanta, pero eu penso que pode valer para todo. É que, joder, ir a un negocio que te atendan perfectamente, ou estar no Claro, súper que alguén che ceda cola por algo, ou tal, ou ir no coche e que alguén te haxa caravana e te deixen pasar porque non ese podes salir. tipo de cousas, É que son exacto. tonterías, pero sí que é verdade Sí, que o penses ti, joder, é que pitamos todos no coche, sí, gritamos sí, todos sí, na sí, calle, nos atenden mal e todos gritamos, pero esa amabilidade sí. joder, Sí, porque ademais non sei, penso que na vida real, de feito, son máis abundantes esas cousas que as outras, pero á vez o meu corpo está máis tenso porque creo que tampouco sabemos estar atento. Non sei, eu estou falando contigo, agora estou contento, pois está pasando, non podo decir: "Ah, era obvio", non? Sen embargo, se ti, falas mal comigo, vou estar enfadado moito tempo. sí. Entón, tratar de, non sei, de equilibrar iso. Mira, estamos falando así do vinilo, estamos falando de la vida, pero claro, igual hai alguén por aquí que non sabe quen é Roura. Ajá, Mira, vouche facer. Díxenme que non ia seguir facendo, pero dixen ano novo, vida nova, e dixen non vou facer esta pregunta, pero como técnicamente seguimos, o claro. sea, a xente está no futuro, pero non seguimos anclados no 25 todavía, entón voume permitir a licencia de contradecirme a mí mesmo, non? De ir en contra do meu pensamento, e vouche facer esta pregunta que é a que máis odio e a que seguramente os artistas máis odiades, que como te definirías? Que es horrible, o sea, a pregunta é horrible, é asquerosa, pero eu nunca fixen, ata este ano, esta quinta tempada que empecé a facela, non sei por qué, hai algo dentro de min que me dixo, entrou un demonio e me dixo, fai esta pregunta, e la odio, pero aquí estou facéndote esta pregunta que ti ahora mismo estás pensando, joder, iba interesante a charla e se acaba de joder ahora mismo. Como me definiría? Vale, entendo na parte que eu podo contar, que a musical, pois, É que é como jodida, sí, sí. realmente. A ver, pois Roura, é o meu apelido e ademais é a palabra pola que case todo o mundo me chama, entón é a palabra que tamén claro, eu ante esa pregunta vou dar unha resposta de ChatGPT, vale? Entón como é a palabra pola que a maior parte das persoas chámanme, escollín para chamar así o meu proxecto, que é un proxecto eu penso que de algo que pode ser canción de autor entendido nun senso amplo, que é unha etiqueta coa que eu non teño ningún problema, que conta e que fai unha proposta de canción na que prima a palabra e a expresión poética das cousas. Ben, Sí, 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 no, sí, no, sí, un pouco fría. non un pouco fría. A ver, tamén che digo, cando fago esta pregunta e outra que igual che fago cara ao final, que tamén é destas típicas asquerosas que lle fan todo o mundo, eu a fago e sei que a resposta ou é a resposta típica ou é unha resposta complicada porque tamén falar, cuidado, falar dun mesmo pode ser fácil, entre comillas, se tes un ego desmesurado e te crees el puto amo, pero se eres unha persona normal e decente e pouco cabal, falar dun mesmo. Sí, porque non está moi eu o que pensei cando fixeche esa pregunta, non está moi claro de quen falas cando falas de ti mesmo. É o problema que teño, é o que tamén me interesa da vida, pero digo, defínete, hoy ou ayer, sabes? Claro, é que o que falabas ao principio decías, un momento que queres deixar a música, igual agora a túa idea é esta, igual mañán de repente te levantas e dis, pois, Roura ahora mismo quero que sexa outra cousa ou quero Claro, enfocarlo de outra maneira, non? Porque tamén está o Roura vida personal e está o Roura, como dicimos, que coincide sí, o novo apelido, coincide sí. o nome, pero Pero é certo que creo que no meu caso non hai moita distancia entre o Roura da vida persoal e o artístico ou o que sexa. Penso. esa, mira, é unha cousa que sempre me costa preguntar ou me costa falar porque é verdad que moita xente ten a súa faceta artística que non quere dicir que sexa
mentira o que proxectan, nin mentira No, o que no. contan, pero claro, sí que é verdade que a veces está esa diferenciación que un fai por o motivo que sexa, pero creo que no caso de proxectos como o teu, que proxectos xa non por ser un cantautor ou por esa etiqueta non que dicías ti que aceptabas ou que non te Ujú. molesta estar aí, pero creo que cando un proxecto é moi personal, cando a xente se abre dunha maneira ou a súa forma de escribir é dunha maneira concreta, creo que neses casos sí que é moi difícil escapar ou dividir a vida personal Claro, fora da artística, porque claro, ao final a túa vida artística se está baseando na túa vida personal, entón inevitablemente chocan ou se sí, unen en moitos momentos. Haberá cousas, exageracións ou cousas personales, lógicamente, que deixas apartadas, non? Pero total. ten que haber esa unión, senón non poderías estar facendo o que faz. E sobre todo porque no meu caso e no de moita xente, incluso xente, moi elevada e con moita traxectoria, como a miña intención é convertir a miña maneira de expresión nun produto, entre comiñas, non, pero decir, eu fago isto e se cadra, pois podo vendelo e podo chegar a xente. Non é a intención de eu sei facer certas cousas e con isto fago un produto. Entón pois non sei, é como forma parte da miña vida, como ir ao supermercado, é como pasear pola rúa, é como ver o mundo. Entón, non sei, eu penso tamén como fará moita xente con proxectos moi grandes que percibes que mantén a autenticidade. Para min iso debe ser algo moi difícil, porque xa estás, lonxe dos procesos e ao mesmo tempo ves que hai unha coherencia aí que digo: "Joe, que esta xente ten que traballar moito ou facelo moi ben", porque pasa o mesmo, non? Que sigue sendo esa persoa expresándose. Eso interésame. Mira, dicías o da etiqueta de cantautor, é unha cousa joder, creo que hai moitos perjuicios dos propios artistas e do público. Que a figura do cantautor, por aquí pasou un rapaz de Pontevedra, Javier Lago, que está dando os seus primeiros pasos no mundo da música, debatíamos un pouco sobre isto, non? De como está denostado a figura do cantautor, que los cantautores, los cortavenas, non sei que, ti escutas unha canción de rock e te están hablando tamén de me quiero cortar las venas y me quiero morir, Sí, escutas unha canción de rap e tamén te pode estar contando isto, e ao final todo o mundo ou moita xente cando empeza a compoñer, compón na súa casa, guitarra, voz, e dai sale unha claro. canción con moitos máis matices ou moitas cousas e teñen unha banda, lóxicamente en directo van ir con moita parafernalia e moitos instrumentos, pero un cantautor non deixa de ser, que decir, todos os músicos do estilo Sí, que sexa son cantautores na súa casa, polo menos cando claro. empezan a darlle forma a unha canción. É que eu penso que, por eso eso de falar de etiqueta, eu entendo que é unha etiqueta, pero que non é unha etiqueta, é unha etiqueta que está dicindo que o que vas a recibir é unha perspectiva do mundo ou unha Hmm. visión das cousas e non un xénero musical en concreto, porque, non sei, hai moitos artistas que son cantautores e que fan rock, fan, non sei, miles de estilos, Hmm. ou rap, ou entón eu penso que cantautor é unha porta de entendo as connotacións, claro, pero que é unha maneira de decir, tes que vir ti o que eu conto, Hmm. porque trato de crear na medida do posible un código máis ou menos propio, E ou despois algo así. que hai moita xente, moitos cantautores, non, seguindo un pouco con esta etiqueta, que se presentan ou vos presentades en sitios guitarra e voz, non porque non queirades presentarvos cunha banda completa, senón porque as cuestións económicas, as cuestións logísticas Claro, o provocan, e eu, por exemplo, teño xente que me gusta moitísimo, que ti a ves cantar con guitarra e voz fan dunha maneira, e ves cando se poden presentar con banda, e son proxectos incluso máis roqueiros sí, ou máis sí, cañeros totalmente. que outros dentro do estilo rock, entre comillas, que diste, joder, vale, sí, me canta con guitarra e voz en un bar, é mucho máis tranquilito, pero cuando se envuelves esa música con outros instrumentos, hostia, o cambio É que, é... claro, e vas, non sei, eu estiven en Coruña hai un ano vendo a Albert Pla, e claro, é un tío cunha guitarra. Non sei que ten que ver iso, pois con Leonard Cohen cando tocaba el só cunha guitarra.
Hmm. Non é o mesmo, non? Sí. Entón, non sei, é un debate que a min penso que non hai ningún debate en No, no, no. realidade. Realmente Claro, non. O sea, me gusta falalo precisamente por esto, por chegar a esta conclusión de sí, xa está, o no, sea, ao final, xa está. de feito, creo que eu tento escapar cada vez máis cando falo de música das etiquetas. O sea, tento a veces o fago inconscientemente ou un pouco conscientemente, pero non me gusta tampouco. Eu fago reseñas, por exemplo, de discos para Mundo Sonoro. E cando fago a reseña, intento escapar de se reseño un disco, non? De, es que este disco es de rock, ou este disco es transgresor en el rock. Non, intento falar, pois, o disco, vou falar do No que baixo, escoitas. vou falar da batería, vou falar da letra, vou falar tal, pero non me gusta enfocalo de dentro do estilo que é. Pois, falo da letra, pero non escapo das etiquetas porque creo que Sí, ademais estamos nun mundo que na vida xeral, na vida personal, as etiquetas xa tampouco teñen moito sentido en moitas cousas, e no musical creo que tampouco é no, necesario, o sea, porque xa está, é unha canción mira, Roura saca música, escoita a música de Roura, conta a súa vida, ou conta unhas historias, ou conta tal, ben, xa está, non sí, é por que dicir claro, el cantautor gallego que publica. claro, que logo está ben, pois, ter unha referencia ou parécese a isto ou é como isto, pero logo, non sei, perdemos eu o primeiro perdo moitas cousas por outro día estaba buscando para ver unha película e xa a cantidade de información que saía da miña mente só coa portada, co Mm, xénero, coa sinopse era como xa non a quero ver sí. e non sei nada da película. Entón é mellor, non sei, tirar entre, digamos así, unha hora e dicir: "Ah, pois non me gustou, vale, ya está". De feito, unha cousa que eu tamén odio, e eso sí que lo sempre odiei e agora máis, esto de canción de pues, por poner todo exemplo de que estás aquí, non? A canción de Roura es un estilo Quique González, es un estilo no sé quen, es un estilo. A Ya, ver, es a un ver, estilo sí, este, sí, dije Kiko ou tal, que sexa. Porque, vale, porque ti escoitas a Quique, pero igual é igual que o rapaz do teu barrio que leva 30 anos sacando música e que non coñeces que o fai, que dicir, tamén reducimos moitas veces a sí, música a etiquetas e a comparacións que son innecesarias, que dicir, ao final sí, ti non eres, o sea, ti non eres Quique, nin eres Serrat, nin eres Sabina, nin eres Santi López daqui da Coruña, nin eres, no que sei, calquera, eres Roura e faz a túa música. Eu sei que quero vender a tua música a alguén, voulle dicir, pois mira, son letras pois divertidas, son letras que te contan unha realidade de que tes pensamentos intrusivos, pero, coño, faiche unha canción que é divertida de escoitar e pensas que ti tes estos pensamentos intrusivos, pero dunha forma divertida. Vou non tentar vender así, non dicir, claro, es que hace como, no, hace como no, haces no, tú. claro. Sí. No, estou de acordo totalmente, porque non sei, son útiles, pero eu penso que cando estás xa un pouco por riba desas cousas ves mellor todo, en realidade. Sobre todo estás máis aberto a recibir. Eu penso que pasa con todo, pasa coa política, coa xente, cando coñeces a alguén, non, nun bar ou algo así, de pronto xa como e xa non ves nada, porque xa ves o que tes aquí. E de feito, que dicías das películas, eu, que as películas, sí que é certo que pues, ves a mítica película que sale en todos os lados, que tal, pues a queres ver, ou un colega dixe, va a ver, mira esta película, que tal. Pero eu moitas veces, eu estou vendo moitísimas películas, que teño moito tempo libre, entón estou vendo moitas películas, recuperei a miña vena cinéfila que a tiña abandonada, conseguín que isto é moi importante, ser capaz de estar 2 horas mirando unha película sen casi ter a necesidade de mirar o teléfono, Ujú. e iso me parece maravilloso ser capaz de eso, non? Pero eu miro as películas moitas veces, eu entro nun sitio que teño para ver películas e non miro a sinopsis casi nunca, miro a portada e vexo o Claro. póster e digo, vale, parece que unha película de acción, parece que tal, hoxe me apetece ver unha película de acción e despois apoio a veces digo, pues no hay acción por ningún lado, No, pero no, vaya no, película claro, máis, claro. máis guapa acabo de ver, ou outras veces digo, vaya mierda. Pero me gusta tamén moitas veces non saber nada do que vou a ver Sí, e sí, estar completamente bueno, vacío para que o que sí. vexa sexa que me gusta porque nese momento me gustoume. Igual es un día, mira, subí na miña conta personal
sumo moitas veces a película que vexo e digo nota 7, nota 8, pois, poño, a nadie lle importa, pero bueno, apetece a min facelo, non? E tal. E subí unha película e me dixo un colega, joder, pero eso é unha puta mierda, non sei que e tal, e dixenlle, pues, tío, que sei, sei que é unha, o sea, sei que visualmente non ten os estándares que debía ter. Eu nese momento precisaba ver esa película, goceino, Xa pois está, está, a mí parece un xa está. 8. Gustoume, xa está. Punto É o que importa, é o que importa. que tamén a música creo que é importante tamén olvidarse de cousas, tío, disfrutar, escoitar a música por escoitar, Sí, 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 sí. Sí, no, totalmente de acordo. Se non perdemos moito. que un pouco volvendo ao que estamos a falar ao principio, non, de sacar o vinilo por escoitar a música sen nada máis que simplemente disfrutar, que joder, Sí, por recibir algo. Eu penso que por recibir algo que sexa novo para ti. Non sei, porque hai moita... Es que, claro, hai moita música, entón... E logo cada un ten as súas tendencias, os seus gustos. Eu, por exemplo, este ano apenas escoitei nova música. Estiven con música da adolescencia ou que me acompaña dende sempre. E logo, pois, aparece ese impulso de escoitar música nova e de afondar na discografía de alguén. Tamén, sí, é algo cíclico. porque veis, creo, e cada vez son máis consciente de isto, son moi defensor de todos os estilos musicales por unha razón moi sencilla que hai música para todo. Quer dicir, Sí, hai claro. música para cando estás de festa, todos temos cancións horribles en canto a música ou en canto incluso a letra que teñen que pues, letras machistas ou tal, porque ti estás a 4 da mañán cos teus colegas de festa e te ponen un tal e te pones a perrear e xa está é música que vas a escutar aí nunca máis. Tes música para cando estás de baixón e dis, pues quero llorar, voy a ponerme esto, música que quieres para de subidón e Sí, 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 e eso sí, tamén é importante sí. e necesario tamén esa cuestión. E para non condicionar moito, eu cando toco teño o problema de que, bueno, non é un problema, pero no meu repertorio hai cancións que fan rir e que fan chorar, entón, bueno, fan chorar, a quen lle dea por chorar, pero que sí que noto que hai, pero para min é todo o mesmo. E se eu digo: "Ah, vai ver a esta persoa porque é divertido ou é moi emocionante", como todo iso xa, non sei, fai máis pequena a experiencia, entón son roura. Hmm. Volvendo a iso, eu son roura. Mira, tire Roura. Facer un repaso pola túa carreira, creo que entre unha cousa e outra estaríamos un bo anaco, entón non vamos tampouco a poñernos a repasar todo, pero sí que me Ujú. apetece un pouco... Esta sí que me interesa esta pregunta, tamén un pouco típica, pero que valores un pouco non a túa evolución como tal, pero sí a forma na que concebías ao principio a música, un pouco esa forma que todos creo que cando comezamos un proxecto dunha maneira ou outra, pois idealizamos ou temos un pensamento do que pode chegar a ser, e no punto no que estás agora, que xa vemos que é un punto no que importa a música por riba de todo, o físico e o resto pois que veño que teña que ser. Como valoras o cambio teu mental nese aspecto? Pois que boa pregunta, porque mira, eu empecéi escribindo poesía dende sempre, non? Dende pequeno. E logo chegou a música como unha maneira de contar iso, porque realmente disfruto tocando a guitarra. Na miña vida é bastante recente, que serán 8 9 anos, pero aínda así é recente esta cousa de mostrar a música e de pensar que alguén, ademais dos meus amigos ou da miña familia, pode escoitar iso. Entón, a evolución é de que eu penso que é case a cousa máis sagrada que eu teño na vida, o único. É un pouco cursi a comparación, pero eso, un matrimonio que non que poderei romper, pero que volveremos, que poderemos facer máis cousas xuntos, pero que vai estar ali iso sempre. E agora estou nun punto no que hai, claro, unha certa intención de chegar a máis xente, que é unha cousa que me encanta porque tamén pechas o círculo, cando das un concerto hai máis xente, cando publicas unha canción
e a escoita máis xente. E veño dunha temporada que ao estar tan centrado na promoción e na estrategia ou algo así, pois noto que o que me sigue pasando é que o que máis me gusta é compoñer. Entón, nese sentido, non hai tanta evolución. Gústame porque non sei, eu toquei hai 2 semanas aquí en Madrid. Eu estaba mirando as entradas, canta xente, el merchan, todo, pero o que o corazón decía era: "Remata esta canción nova para presentala". Hmm. Non sei, obviamente, claro, todo pois se fai un pouco máis turbio cando ves que dedicas moito tempo e que a vida pasa e demais, pero nese sentido, non sei, pois é a miña compañeira, basicamente. Mira, xusto antes de estar grabando contigo esta conversa, gravei outra. Hoxe estou un día de grabación intensa de conversas. Gravei a un rapaz de 23 anos, creo, 20 e algo anos, rapeiro, xénero urbano, alonxado musicalmente en teoría de ti, e falando un pouco desto, dábame unha resposta moi similar á túa, un pouco da súa motivación no mundo da música, e el dicía que empezou no 2019, fixo música, sacou un par de cancións tal, co paso do tempo, bueno, empezou a querer facer máis cousas, ven de presentar tamén un disco a principios deste ano e demais, e dicíame que o subxectivo é chegar a máis xente, chegar a que o público pois poida escoitalo, poder tocar en máis sitios e tal, pero que dase conta de que a música é máis importante que todo eso e sabe que Sí. vai estar pa aí e a súa idea non é quero chegar a tocar en tal sitio, quero chegar a tal, que tamén, senón dentro duns anos, e me pareceu moi bonito isto, podes dicirlle sus fillos, dentro de moitos anos, dicirlle, mira, sentalos nunha mesa, cando sexa maior, porque as súas letras algunha son un poquinho máis así, dicirlles, mira, voso pai, cando era pequeno, cando era novo, cando era tal, facía isto. Isto é a música que voso pai publicaba. E pareceume, joder, moi Sí, bonito o feito de, vale, sí, chegar a xente, poder gañar cartos con isto, porque tamén gastades cartos en facer isto, e claro. lóxicamente publicar música para Ujú. poder que isto te poida repercutir de unha maneira, pero pareceume moi bonito, igual que ti agora, vale, todo eso está moi ben, o queres facer, pero que a mente che siga levando cara esa parte un pouco máis romántica, pero creo que necesaria para non perder o foco en que Sí, a música importa por riba de calquera outra cousa. sí, eu penso que sí que hai unha parte romántica, porque senón non se faría, é dicir, con frialdade, cun Excel eu non faría isto, en absoluto. Pero tamén penso que moita xente que fai música, pois, é que é inevitable. En realidade é inevitable, eu tapei durante unha época da miña vida, un par de anos, eso, e tapei a importancia real que tiña, e morrín, basicamente. E quedei morto e non tiña sentido, que tampouco sei se está ben a nivel vital deixar, pero sí, non sei, eu penso que é algo que me articula na miña vida. Miro, eu teño 32 agora, 10 máis que esta persoa. E digo: "Joder, o dos 18 cambiou en moitas cousas, tamén na maneira de escribir, pero é case o único punto de continuidade que teño na vida". Entón, hai ves a importancia non buscada, porque eu podo buscar que este disco chegue, pero outro está, a min dame tranquilidade saber que se eu me vou a unha cabaña e hai unha guitarra, eu vou ter relación con iso, sempre, non? E que ademais é moi barato non gravar, pero sí estar entretido cunha guitarra un día é súper, Sí. non necesitas nada, non necesitas nada. A máis é unha cousa real, porque ti dicías que a música, non, é como un matrimonio, non, que tes momentos mellores, tes momentos peores, pois diste, bueno, quero facer esta viaxe a París porque quero vivir en París con esta persona, e despois, bueno, a ver o que pasa, non, que me parece todo cosas maravillosas, pero é certo que a vida humana, a vida personal, fora de hobbies ou fora de estas cousas, pois un día estás cunha parella, esa parella marcha, ou ti marchas, tes un traballo, despídente do teu traballo, os teus pais, morren os teus pais, morren os teus avós, os teus amigos desaparecen porque hai peleas ou pasan a vida, enfermedades e todas estas cousas. E eu dome conta tamén
por unha serie de circunstancias, non, tamén como con este proxecto, non, falar de música e demais, que é unha das poucas constantes que teño eu personalmente. Ahora que estás a dicir, me estaba eu reflexionando. É das poucas constantes, se vou á época pospandémica, que foi cando empecé a facer isto, é das poucas constantes que se manteñen inquebrantables, sen Sí, prácticamente ningún cambio. Máis cifras, menos cifras, pero total, sigo total, sí, disfrutando do proceso como o primeiro día, incluso creo que agora disfruto moito máis de todo o que fago, curiosamente, canto menos cifras teño, máis disfruto do sí, proceso, pero é o único inquebrantable que non cambiou sí, nada. Joder, hostia, é sí, sí, que, buah, o sea, estabas dicindo estaba sí, reflexionando sí. sobre eso. Sí, porque eu tamén penso que eu pensei, claro, pensei moito sobre isto porque penso que é unha cousa tamén de carácter e que penso que as persoas necesitamos algo para, pois podes identificarte por ser un bo pai, por ser un bo traballador, por ser millonario. Hai as etiquetas de novo, non? Esta cousa da constante, que ademais é algo que ti desfrutas e que podes comunicar e que vai sempre contigo, non sei, é un eu teño un amigo que me dixo, díxome unha vez, "A ti la guitarrita te jodió la vida". Me conoce mucho e dixo iso. É certo, porque sí que, pois eso, non podes sí, podes sepultar todo iso, pero que, se o sepultas, enfermas, en realidade, enfermas. Entón, non sei, hai que eu penso que con calquera persoa que fales así que este na min que este neste mundo, temos todos unha relación parecida con Sí. iso, E porque é unha non sei se é tanto como eu penso que sacar un vinilo non é unha necesidade, é máis ben a culminación de algo, pero as horas sí que son necesarias, e as decisións, non sei, eu imaxino que ti co canal, ti renunciarás a moitas cousas, pero non sentirás que estás renunciando. Mellor un día que estés máis triste e vexas eso, as cifras, digas: "Joder, e por eso me fui antes de aquella boda". Ese tipo, o sea, muchos pensan porque está moi metido na realidade, cando é algo que te gusta moito. Pero non sei, de momento penso que ten sentido. Penso que sí. mira, eso é innegable. Eu sempre publico moito, publicaba, ahora intento non ser tan pesado, de que non me importan as cifras. É certo que non me importan, pero No, inevitablemente hai conversas, por exemplo, como esta que me está parecendo moi interesante. Digo, cho agora, podía dicir despois, pero é verdade que me está parecendo moi interesante. Despois se publicar esta conversa e terá X cifras. E direi, joder, co ben que falamos, co que reflexionamos, que creo que é moi importante, non o está vendo a xente, me cago na hostia tal, e nese momento sí que me molesta total. Sí, sí, sí. non ter moitas Sí, cifras. Pero ao mesmo tempo, estamos tendo esta conversa que eu agora estou aquí grabando contigo, gravei con outro rapaz, e despois ás 9:30 vou gravar con Sara Sístole, que esa conversa sí que se vai a publicar, é a última que se vai a publicar antes de que acabe este ano. Está a miña parella na sala, acaba de sair de traballar. Estou perdendo agora, entre comillas, un tempiño con ela, que despois estaré con ela, estou todos os sí, días e tal. Ou, por exemplo, non ir a ver a miña fillada en un momento tal. E son cosas que despois digo, joder, que non estou aquí ou tal. sí, Pero estou grabando estas conversas, a de antes e a esta, que me están por cosas máis ou menos iguales, casi casualmente, non? Pero vou acabar a conversa e vou dicir, joder, é que vaya charla máis guapa acabo de ter, canto reflexionei, mereceme a pena facer isto, sí, mereceme a sí, sí, pena buscar artistas novos para sí, publicar e para tal, mereceme a sí, pena. sí. E ao mesmo tempo, eu non quero enrollarme, pero que estou, claro, moi pensativo con estas cousas. E ao mesmo tempo, é o que dis ti, ser honesto tamén e permitirse a propia ambición e preferir 3000 likes a 2. Porque tamén non é cousa de é moi fácil decir: "No, dame igual". No, a mí non me dá igual, en absoluto. Non cambia o amor co que eu fago as cousas, pero eu preferiría que estes vinilos que teño se vendesen sós en 2 días e non quita nada. Eu penso que as cousas esas conviven, porque tamén non sei, a outra alternativa é non ver que eso, que é múltiple, que ti estás encantado de falar comigo e pensas na túa fillada.
Pois sí, pasa a vez. Hmm. Eh, A min sí, díceme unha persona moi cercana, falando de cifras e tal, unha cousa que me cambiou por completo a perspectiva e deixei de sufrir por eses momentos nos que sí que me importan as cifras. Esta persona díxome, se ti de verdade non te importasen as cifras, non queres que a xente vexa o teu contido, non queres, non te importa que a xente non o vexa, non que exacto, díxome, exacto. por que o publicas? Por que fas algo que publicas un reel, publicas unha historia, pos un tweet, ou mandas por grupos? Por que o Exacto. fas? E dixen, hostia, dixeme, se de verdade non quixeses que as cifras fosen algo que non importa, ti buscarías falar cos Sí. artistas da forma que sexa, ou buscarías ter conversa da forma que sexa, e o farías no teu cuarto ou nun bar con estas personas, Totalmente, sen nada máis. E aí totalmente, dixen, totalmente. carallo, digo, hostia, pois é Sí, verdad. sí, sí, sí. É unha cousa non é facelo para iso, pero penso que unha vez, no meu caso, que escribo cancións, unha vez culminada esa parte de expresión que para min é como o máis potente, pois, sí, é agradable que nunha sala haxa 200 en lugar de 2, obviamente. Cambia a calidade do que fas? Non. Cambia o amor? Non. Pero bueno, supoño que ás persoas nos gusta ver resultados fora, E despois hai basicamente. unha cousa que tamén dixeches antes que me apetece tamén resaltar un pouco, que é unha constante en moitas conversas, porque ao final o 95% de proxectos que vides por aquí sodes proxectos underground, autoxestionados, que tes moi complicado facer calquera cousa, que é o tema cartos. O tema cartos que vai un pouco en relación ao que estamos a falar. É dicir, Sí. se ti É non que tes unha motivación. se fala pouco do tema cartos, Claro, é pois. que simplemente xa vamos a deixar dun lado agora mismo a parte facer vinilo, que eso xa é un coste añadido, xa ten unha complicación. Pero nos olvidamos, ou a xente se olvida moitas veces, que o simple feito de gravar unha única canción, solo unha canción, que queres que teña un sonido medianamente bo, xa non estamos falando de sonido da hostia, cun produtor medianamente bo ou medianamente coñecido, cun Ujú. equipo medianamente bo. Xa tampouco falemos de produtores con grandes estudios. Son uns cartos que non son nin 100 nin 200 euros. No, Son no, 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 no. moitos máis. No, no, E non. despois está o gasto que non é económico en canto a euros físicos, pero que é o gasto, volvendo ao que estamos a falar, de tempo, de que ti Sí, estés sí, compoñendo, arranxando, indo a gravar, non sei sí, que, hostia, sí. Mira, sí. E aquí eu penso que hai que ser, coidadoso coa maneira de enfocalo. Eu lembro unha vez un amigo que acabei de dar un un concerto, e eu non estaba moi contento e demais, con como saíra, e díxome moi serio, pero moi cariñoso, díxome: ninguén pediu que o faceras". E a min eso se me quedou, porque tamén toda esta conversa, o que eu diga, non pode vir desde a queixa, non pode vir desde o lamento. Eu penso que se pode facer un esforzo pedagóxico porque a xente entenda o tempo que leva, os cartos que hai detrás, pero é como o electricista pensou que podía ser electricista, comprou todo o material e ninguén o chama. Tío, pois que pena. E a música nese sentido para min é o máis importante, pero non penso que eu teña ningún dereito, vale? Encantaríame, un mundo xusto, etcétera, etcétera, pero eu podería ter tomado outras decisións. Eso o teño claro porque senón tamén outra opción é o mundo contra min, a frustración, non se me valora. Hai 200.000 artistas mellores que non son valorados. Entón, todo isto é certo e hai que comunicalo, pero ao mesmo tempo é unha movida miña, e que chegue, pero non sei se se entende o punto de Sí, vista que quero sí, dicir, sí, sí, porque porque de feito eu sempre que quero plantexar tema cartos, non o plantexo lóxicamente para que a xente me conte canto gasta, non? Porque son cosas que non importan nin é necesario. Pero o fago precisamente para isto, para que a xente simplemente entenda que hai cartos e hai un tempo en canto a sacar unha canción sí, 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 que incluso cando a xente valoramos es que a canción sona mal, xa, pero que igual esa persona non ten acceso a uns medios boísimos para que sone claro. mellor ou tal. Eu fago destas cousas, pero é certo que
A min fastídame moito cando a xente, é como se o mismo, non me queixo, digo, es que a mí non me escucha a gente, es que tal, eu é un condicionante real, fago isto en galego, co cal xa me limito moito máis a chegar a outro punto. Entón é como, es que a gente non me escucha porque hablo gallego. Xa, pero porque eu, o sea, eu decidí, nadie me dixo, Sí, fai sí, o sí, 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 podcast, sí, fai o sí. programa en galego. Eu decidí facelo en galego porque a Sí, miña sí. lingua e me apetecía e estou contentísimo facendo. Pero nadie me pediu, entón eu non me podo enfadar porque a xente non me vexa porque falo galego ou porque a xente non Claro, me vexa en xeral, porque eu que, como a ti, nadie exacto. nos obliga a facer nada. E de novo tamén o momento. Eu agora estou neste punto no que pensei moito nisto para situarme nun lugar dende o que poder traballar e falar con certa frialdade. Hai días que sí que ves que o mundo é inxusto, e nunca é nada certo por completo, non? Pero que tamén son sensacións, e comezas e pensas que é fácil, logo é difícil, logo ves que non é fácil ni difícil, senón que é así. Outros días, non sei, é que tamén, sí que, por exemplo, emocionalmente, é moi difícil de xestionar, en realidade. Emocionalmente, eu penso que é o máis difícil de xestionar, porque os cartos non digo que aparezan con facilidade, pero hai un camiño, non, para que volvan os Podes cartos. conseguilos. Un Sí, crédito, un sí, préstamo sí, dun amigo, traballar 50 horas nun exacto. McDonald's, O os que fa- sexa. poden entrar. Máis ou menos, pero Pero poden entrar, sí. claro, pero a implicación emocional e logo eso, ter unha sana ambición de difusión e ao mesmo tempo recordar por que o fas, é o que dis ti, por que o subes? Bueno, pues, lógicamente, por que me subo a un escenario? Hmm. Porque creo que a xente escoite, basicamente, sí. Pero sí que é verdad que os humanos somos así, temos como ti xa cantas, non, pero temos pensamentos intrusivos, temos ideas de moitas cousas e os pensamos. Temos moi claro o que temos que pensar, pero hai momentos que, bueno, pois é inevitable pensar cousas, pero por exemplo, no tema es que la industria non me quiere, es que non sei que, la industria es injusta. Hai moitas cousas injustas na industria musical, hai moitas cousas injustas na vida, pero seguramente a industria, por poñer a industria como un concepto global ou xenérico, que hai moitos matices neso de industria, no? Pero a industria, quen decide os festivales, quen decide moitas cousas, non sabe seguramente nin quen é Roura, nin quen é Sara Sístole que vai vir despois, nin quen é Perico dos Palotes, nin sabe que ti estás sacando cancións Ujú. co cal é como, la industria non me quieres, que la industria non sabe ni quen eres. Entón, pero non sabe porque inevitablemente non podes, o sea, non se pode controlar No, no, todo. no, no, O que no. hai, eu publico unha lista de novidades cada semana que as vou xuntando nunha lista xenérica, son seleccionando moitísimo por gustos ou por xente que pasa pola canle ou polo motivo X. Na lista xenérica de cancións deste ano estuvo nas 3000 cancións, que é unha locura, e non son ninguna centésima parte de todas as cancións que salen cada día ou cada ano. Entón, pues, por que pensar que todo o mundo va contra ti? Que o pensas, moitas veces o pensamos, pero xa está, Sí, que sí, non se pode controlar, sí. non podes No, non se pode controlar. controlar, no. E o que non podes controlar, para que realmente Sí, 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 sí. preocuparte, non? Que nos preocupamos, volvemos ao mismo. Sí, sí, sí. No, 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 O eu falo facemos. así, e hai 2 meses estaba en Coruña chorando coa miña nai porque fixen isto, porque tanto esforzo, porque ta, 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 Pero ta. porque somos humanos e é inevitable facelo. Claro. O Sí, sea, é sí, sí. inevitable, pero creo que tamén o temos que expresar tamén desta maneira para ver se nos mesmos, creo que xa non é para convencer a Sí, nadie, sí. senón é para No, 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 convencerte a no. ti e para convencerme a min de Sí, non. sí, sí. Eu estou falando, estou vendo se é certo tamén o que digo, porque son moitas cousas tamén, como tocan aí partes moi íntimas tamén de por que fas as cousas, é moi difícil falar delas con sinceridade. Hmm. E incluso, agora porque é un tema que vai porque estamos falando da parte down, pero incluso cando é a parte de arriba, tamén é moi difícil expresar, como cando che preguntan: "¿Por que escribiste esta canción?" E tú: "Oh, si te lo digo, me lo cargo", ¿sabes? Sí. Y Mira, sí. eso, fíjate, eso é unha cousa que eu non pregunto, eh? Preguntas ¿No? outras, pero eso non me gusta que a xente me explique as cancións. É algo que odio porque a mí me gusta imaginarme o porqué das cancións e despois, xa, se o artista quere contalo porque lle apetece contalo, genial, pero eu non o pregunto. Pero mira, dicías hora do éxito e me viña a mente, eu entrevistei fai pouquiño a Celia Bex, veu aquí pola canle, e ela me contaba que, joder, falábamos tamén un pouco do éxito, estas cousas, non? Tamén iba a conversar cara a este lado.
Ele dicía que, por exemplo, a época un pouco máis de, entre comillas, éxito que puido ter, non? Cando formou parte de algún proxecto como La Love You, tal, que tiña máis foco mediático. E ele dicía que joder, que neses momentos de felicidade ou de éxito ou de máis exposición, que se dá conta que non os disfrutou como debería. E tamén me pareceu moi curioso, non? Porque pensamos moito nos momentos malos, en como vivimos e tal, pero incluso os momentos de éxito, Sí. tipo estar nun momento moi bo de éxito, cuidado, falamos de cifras e tal, que éxito creo que é, por exemplo, que ti saques un vinilo, xa é un éxito, non? Pero Ujú. falamos do éxito entendido polo mundo, que é certo, ti tes un momento moi bo como os matrimonios. Por exemplo, un matrimonio, non? Ti te casas, estás feliz, felicísimo, tes dos fillos, non sei que, tal. Despois de repente te separas, por o motivo que sexa, e seguramente, a mí non me pasou, pero non me separei, non me casei nin me separei. Pero seguramente alguén pode pensar, se separa, estar despois na súa casa e dicir, joder, cando fomos a este viaxe, e non o disfrutei porque discutimos ou porque estaba tal, e cando tes un éxito neste ámbito tamén o Sí, momento bo a veces non o disfrutas sí. como deberías, eh? Agora que falabas diso, eu estiven, 2 anos, na cama en Coruña, que aínda vivía coa miña familia, pensando: "Nunca, vou ser capaz de atreverme a mostrar a miña música. Nunca, nunca, nunca". Eu falo hai unha ponte con ese Alejandro de aquel momento. Eu non podo dicir que non quero máis, pero eu estou seguro de que eu collo o disco e as cancións e o que fixen ata agora e levo todo iso ao chaval que pola noite decía: "Non me vou atrever", e alucina. E él Pero sí que e él alucina. vai a valorar isto como se estiveses Sí, enchendo sí, sí, 50.000 sí. Withings e sendo o Exacto, número un en todos exacto. os lados. Sí, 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 sí. O cal non quita iso que está ben querer máis, entendendo que máis, pois si, aínda que chegar a máis xente o que sexa, pero que tamén hai que recordar por que facemos as cousas e cal é a débeda con nos mesmos. Mira, estamos falando moito do vinilo, estamos falando moito de publicar, pero claro, ata este momento que levamos xa unha hora, Ajá. non nomeamos especificamente o traballo que, bueno, a portada a xente o vai a ver debaixo da miña cámara, vai estar aí exposta e, bueno, quen queira adquirilo se pode poñer en contacto contigo a través de redes, non? Que tamén van a estar Sí. disponibles ou en conceptos que poidas dar, pois tamén que a xente o adquira. Querido Alejandro, Querido Alejandro, sí. Sí, eh, non te vou a preguntar como dixen, non, o porqué, tampouco nin do disco, nin das cancións, nin que me queres contar exactamente, pero creo que xa é unha declaración de intencións que fala por si sola, sin escoitar nada, simplemente un querido Alejandro, creo que sí, xa di moito con dúas palabras xa expresas o que hai aí detrás. sí, sí, mira, agora cambioume a cara porque é moi seria a pregunta. Em, sí, é un percorrido de cancións que plasman, penso eu, eh, certa reconciliación, moi profunda conmigo mesmo, que non está concluída ni moito menos, pero que sí que pasa da desesperación absoluta ante a vida ata certa paz, e ademais chámase así porque Roura é o nome do proxecto, pero Alejandro é o meu nome, é como eu falo comigo mesmo. Pensei tamén que o ser tan persoal pode incluso, chegar máis a xente, sabes? Hmm. Porque, hai moito de diálogo interior que o meu será dunha maneira, o teu da túa, pero que eu penso que pode estar cerca de moita xente. Mira, o día que, hai 3 venres ou 2 recibín o disco, estaba en plena, tormenta de pensamentos moi malos contra min mesmo e demais.
e chamoume ás 11:30 o tipo de Seur dicindo que estaba o disco, non? Entón, o que dicía o rapeiro de eu mostrareille este disco aos meus fillos. Sí, eu non sei se terei fillos, pero de momento a nivel persoal está sendo un recordatorio útil de acordarme de querer a Alejandro. Só por iso, eh, ten sentido. Mira, eu, joder, sempre valorei a música. Desde un tempo que empecé este proxecto e a valoro moito máis porque os coñezo, entendo o que hai detrás, entendo outras complicacións, entendo moitas cousas que antes non entendía. Pero é curioso como ata fai non tanto tempo eu vía a música, entendía que cando vos escribides hai unha cuestión sanadora, hai unha cuestión liberadora, hai unha cuestión, bueno, X, non? A hora de escribir. Pero era como non era consciente deso. Eu era consciente de que eu escoitar a túa música ou escoitar a música de alguén, eu escoito e a vou levar ao meu terreo personal, seguramente igual é un terreo que nada ten que ver ca canción ca idea original, pero que a mí me sirve ou me axuda. Pero ata fai pouco, por unha circunstancia X, non era consciente de que para min é liberador escoitarte a tua música ou a música de alguén que me poida axudar moito a facelo, pero canto de liberador e canto de vital e canto de importante é para vos e canto de complicado hai en todo este proceso por esto, porque por exemplo non me gusta preguntar o porqué das cancións, porque detrás de moitas cancións hai unha historia moi turbulenta ou moi Sí. truculenta ou moi moi que entra en moitas cousas que non creo que non é necesario que ti ou que sexa Ujú. a conte, pero joder, escribir unha canción, publicala e cantala, a mí me parece tan sanador para vos como complicado moitas veces despois Sí, ter que defender eso en riba dun escenario lembrando sí, todo o que hai detrás, O sea, sí, sí, me parece de valiente, ademais, sí. E logo tamén, pois se tocas unha canción moitas veces igual colles, non sei, estás acostumado a iso, pero cando conectas sí que hai unha cápsula aí de hostia, que jodido estaba, o sea, ou algo así, e chegas, en este disco en concreto hai 2 cancións que eu toco e que son co peito aberto, e que lembro o momento, lembro a circunstancia e aínda estou aí cando as canto, e aínda está viva esa persoa. E logo, no meu caso, como ten moito que ver iso coas palabras, pois tamén sí, é sanador porque hai moita indagación, porque cando escolles unha palabra tamén en lugar de outra hai unha cousa estilística, pero tamén hai unha precisión no sentimento. Chegas a non sei, a moitas conclusións, que isto igual é un pouco cliché, pero chegas a moitas conclusións de como estás porque unha palabra é máis certa que outra, e ao mellor ese proceso mental non o farías na cama con tanta minuciosidade, non? Sí, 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 porque eu sei que eu podo ter uns problemas as miñas movidas, eu o podo valorar, o podo contar, pero non é o mismo que plasmalo nun papel, que ver que estás cantando. E mira, me estaba lembrando agora de este verán que eu vin a Vega actuar aquí en María Pita. A min Vega sempre foi un artista que me gustou. É certo que non é alguén que eu escoitara moitísimo, pero sempre me Ujú. chamou moito a atención. Creo que é unha artista moi poderosa, ten unhas letras moi boas, ten unha presencia moi guai. Nunca a vi en directo. Fun a vela en María Pita. Hubo un momento que me cambiou a percepción por completo do que ela como artista e entrei por completo no seu mundo e a volvín a ver no Caudal e creo que agora sempre que a poida ver me parece que vou facer o posible por vela, que foi cando ela cantando a canción que ten dedicada a Santa Cristina, empezou a cantar e rompeuse por dentro e por fora e empezou a medio chorar, feito tivo que xirar, pois xirou, tivo non, quiso xirar un pouco para que non se vise tal, depois medio pediu perdón por emocionarse, por abrirse tal, e eu nese momento dixen, o sea, foi como, joder, canto lle importa esta canción a ela, non? Que sempre empezou dicindo que era moi importante, tal, eu sabía que era unha canción importante. Nese momento tamén comprendín de que cando
de que de verdade a música é moi importante para vos, cando ela é unha canción que xa cantou moitas veces, pero como pois neste Sí, momento, pola cousa vital que viva ou polo que sexa, estaba cerca de Santa Cristina, estaba en Coruña, a súa segunda cidade, que xa é unha galega máis como ti como a min, pero dime conta de, joder, canto lle importa se agora que cantou esta canción sí. en 50.000 escenarios, 50.000 veces, e estás rompendo a chorar diante da xente, buah, o sea, joder, o que hai detrás da música para vos, eh? O sea, me... Sí, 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 o non sei, non é a palabra, pero un patrimonio increíble, porque dedicas moito tempo a descubrir cada canción, a entendela, a saber como é mellor en directo, a saber o que queres dicir con ela, a non saber que queres dicir con ela, e mentalmente é a cousa que máis tempo é o que máis, cabeza dedico, é as cancións. Entón, claro, é como sí, sí, como un outro matrimonio, outra parte outra parte do matrimonio, non? Mira, outra parte do matrimonio. Falábamos antes de ir a París, publicar o vinilo, ir a París, non? Ese de, bueno, pase o que pase, isto xa o fixen. Hai outra parte moi neste matrimonio musical que creo que é imprescindible, non? Xa falamos un poquinho así por riba dela, que subís un escenario, non? Subís un escenario, Ajá. compartir a tua música, que a xente a podamos escoitar, que a xente o podamos ver. Que creo que todos, tamén é unha cousa que pregunto moito, pero creo que todos os artistas tedes un momento, e se non o tivechedes, algún momento vai a ser, pero que é ese punto no que te das conta que non só che gusta escribir cancións, non só che gusta cantalas, senón que queres estar en riba dun escenario, non que subirte a un Sí, escenario no que diste, buah, isto é lo que me gusta sí, poder sí. facelo. Hai algún momento na túa carreira que digas, este foi o día exacto no No, que... no, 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 claro, pero, eu estaba lembras ese mozo que durmía en Coruña pensando que xamais tocaría? Em, eu estaba en Coruña, pasaron cousas, estiven fora, regresei á miña casa, estiven unha semana na cama, enfermo así con 40 grados e demais, e os 2 días, dixen: "Vou a Madrid ao micro abierto de La Fídula que había". Porque eu teño tamén a veces esa cousa de non quero morrer sen, non? Hmm, Collín, un martes non tocara nunca en 23 anos, foi a edad que me subín ao escenario, e ese día subíme ao escenario. E ese día entendín tamén a gracia do escenario e o mundo alternativo ou máis real incluso que é o escenario, o control, saber que non podes entender sempre a persoa que vai aparecer no escenario, porque é un aprendizaxe de concerto en concerto e demais, e para min, a min encantaríame tocar máis e subirme máis ao escenario, pero porque me gusta moito a persoa que aparece ali. Pode haber unha parte de ego porque pero tampouco penso que sexa mala, porque de novo é o electricista que lle dis: "Ah, mira que bien funciona". Funciona moi bien, gracias. hmm. E todo enciende. Pero sobre todo aí, non sei, eu as grandes sensacións que teño na vida moitas teñen que ver con estar no escenario. Por iso tampouco penso que sexa outra parte da vida, senón que é a vida tamén, ou sexa, é unha outra habitación, entón teño ganas de tocar agora, mire, estou falando contigo e danme ganas de ir a tocar por aí. Aí... Este... Mira, vouche facer a segunda pregunta que é típica, que é unha pregunta que fago, é moi difícil de contestar por moitos factores, que é justamente esta. Que ideas tes ou como se plantexa o futuro en canto a tocar? Sei que non se pode moito dicir porque hai datas que están medio palabradas, non se pode contar, ou a veces non hai datas pechadas porque tamén pechar unha data é a cousa máis complicada do mundo, Sí, xente, sí. porque alquilar unha sala, facer a promo, encontrar data ou encontrar poder viaxar, porque non é tan fácil moverte de Coruña a Madrid, nin de Madrid a Coruña, nin de Madrid a Barcelona, é moi difícil, entón é moi complicado, pero como se plantexa ou como te gustaría que fose un pouco o Pois, futuro con isto? de momento teño 5 datas, por distintos lugares pois, por a Comunidade Valenciana, teño
en Burgos, non son tantas, pero que teño que pensar. Pero o que a min máis me gusta, do que máis ganas teño é de ir a tocar a Coruña coa banda. Eu penso que vai ser un regalazo que me vou facer, que é levar aos 4 ou 5 músicos da banda a tocar a Coruña. Eu penso no Garufa. O meu soño sería tocar un día No, no Garufa. Rosalía. Ah, no, O meu Rosalía. no Rosalía. Eu espero que pase eso en algún momento, porque me encantaría tocar en el Rosalía. Pero de momento eu imagino que en maio levarei a banda ao Garufa. Espero que Eh, sí. Sacarei un clip desto para motivarme. pero fíjate que creo que esas cosas tamén que van un pouco implícitas ou necesarias dentro de ter unha carreira que sabes que vas a ir a un lugar, pues un Garufa, Sí, un Teatro Colón ou tal, que sabes que vas a perder ou que podes perder cartos. Sabes non, pero podes perder cartos porque sabes sí. que o risco, pues, por exemplo, non sei canto pode ser o Colón ou tal, alquilar, se pode, pero No, sí, sí, no, eso farei noutro momento, eso claro, farei no, noutro pero momento. se llegando sello, no, pero son cartos, porque decir, non creo que Sí, sexan sí, 100 euros, lógicamente, alquilar un colón ou tal. Pero creo que desas cousas que se os artistas podedes nalgún momento, creo que é o mismo que un matrimonio que falamos. Quero ir ca miña parella a tal sitio. Mira, neste momento voume endeudar se vou a viaxar a Tailandia con ela, pero quero ir porque sei que dentro de uns anos non vou a poder porque vou a ser pai ou porque vou ter unha enfermidade ou porque tal. Quero facelo. Tocar nun sitio que sabes que a priori podes perder cartos porque é moi complicado, sí, pero regalarvos sí, eso, sí, dicir, sí, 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 toquei sí, sí, aquí, cando se poida, se se pode sí, asumir ese risco, mira, vou asumir o risco. Saín perdendo, da igual, pero toquei aquí. Estaban sí, sí, diante sí, meus pais, meus amigos, a xente que máis quero. sí, Pero, pois xa está, me sí, mereceu a pena, non? Que o que falamos, dentro duns anos que digas, botes a vista atrás e digas, fixen todo o que quería, subín onde quería sí, tocar. sí. É que de novo volvendo ás cousas esas que eu atopo, con toda a variedade, da xente da música. Pero que sí que é un tipo de xente que fai as cousas porque non sei se que pensa que as ten que facer por capricho incluso, non sei, pero non sei, son obrigas que non son obrigas, pero son, sí, ideas que tes na cabeza e que queres facer e que para o resto de ámbitos da vida non están os mesmos parámetros. Eu se entro nunha casa nova, miro todo, o prezo, tal, compensa, la ventana, la luz. Aquí, si piensas en eso, non o fas, Hmm. en realidade. Que non significa estar tolo e facer as cousas sen pensar, pero tes que tapar un pouco a voz, do tipo aquí serio, e que xoga un rato, e logo a ver, sí, A ver, me dicían unha banda de Ibiza que pasou por acá, eu vin actuar na Disfrutona aquí en Coruña, Billy Flamingos. Falamos un pouco, claro, desde Ibiza, pois se xa é difícil sair a tocar de Coruña a Madrid ou de Madrid a outro lado, pois de Ibiza, pois ainda que teñan vuelos baratos entre sí, covillas, pero claro, móvete ti cunha batería, móvete ti cas guitarras e todas as caralladas, non? Bueno, entón, eles viñeron a tocar a Coruña, éramos 15-20 personas, tocaron en Vigo ante 10 personas, tocaron non sei onde e tal. Bueno, económicamente foi unha pérdida, foi un risco e tal, pero tamén contaba un pouco, unha, que hai que facelo, porque tamén hai que arriscarse para que a xente escoito, porque ujú, ou chegas ti a xente, ou senón é difícil o que tamén sí, falamos, e tamén un pouco dicía eles, mira, paso que pase, pois intentamos facer unha xira, ou fixemos claro, tal, claro, mira, xa está, sí, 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 para adelante, porque como sí. o mismo, como penses, Non o fas, non o xa fas. non fas nada, xa non publicas ninguna No, canción, entón, no, no, canto menos alquilar unha sala ou viaxar sí, a outra cidade sí, co risco que supón. sí, Porque quen sí, no seu sano juicio decide percorrerse 1000 kilómetros e de volta, pagar un alquiler de non sei canto, pagarlle aos claro, músicos que van contigo, pagar non sei que, sí. cando canta xente vai a ir. Sí, eu non quero quitarlle importancia á parte que pode haber ali de dignificar o sector ou algo así, pero, sí que me quedo co entusiasmo de facer as cousas porque sí. Que de novo, está xeñal, os cartos, que paguen, que haxa público, todo iso sí, dende logo. Pero que neste mundo que a xente faga as cousas só por facelas, e que non está na óptica do mundo, porque todo é para algo. Entón, eles que van dende Ibiza, decías, Sí.
quién hace eso? Si no es porque te gusta una chica o porque tu padre está enfermo. Sí. Pues está al mismo nivel. E logo claro, logo pois outra cosa é os cartos, pero o que eu quedome co impulso. Sí, y sobre todo, lógicamente, hai que dignificar e a música, todo o que rodea, ten que ser mellor, mellores condicións e todo isto que hai que reivindicar e lógicamente ten que ser. Pero creo que hai unha cousa que eu doume conta tamén que está pasando, que moitos proxectos, moitos artistas comezan e o seu obxectivo non é tocar nun teatro Colón, non é tocar nun Garufa, non é tocar na sala do seu pobo, non é tocar nas festas patronais. A min viñeronme por aquí xente que o seu objetivo é tocar nas festas do povo. Que me parece unha cousa absolutamente bonita, maravillosa, o sea, Precioso, me claro. parece increíble. Pero moitos proxectos, o seu objetivo ahora mismo é quero tocar no Segundo Camiño, quero tocar en X Festival, quero encher o Wizzing Center, quero tal, que está moi guai, Claro, no, yo pero tamén quero, sí, sí, sí. pero creo que objetivamente é importante ter estes desechos tamén Sí. de outra máis que son igual de ambiciosos, porque No, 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 e que o normal é que non pase, e claro, é claro. complicado, pero creo que é importante ter tamén a visión máis cercano, máis tal, Sí. porque se teu objetivo é simplemente tocar un segundo camiño nun Wizzing Center, te vas a quemar moi rápido. Sí. Te Mira, vas a eu quemar moi rápido. rebaixei o meu soño, bueno, rebaixei non, é o meu soño dende case sempre que é, a min encantaríame con tantas provincias que hai casi una por semana del año, que é un cálculo que fixen, bueno, non hai cálculo, prácticamente o mesmo, tocar en cada moi isto que digo é que é tan difícil, a xente non o sabe, tocar por semana nunha provincia diferente, venres e sábado, para 30 persoas. Eu se podo conseguir iso, Bueno, no, no, que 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 cuidado, é tan claro, que non, que parece fácil. No, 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 isto que digo é moi difícil, pero que non é o Wizzing, que es como, eu vou a Álava, 25 tipos ali. Non sei, sí. É que o outro día fixe un reel, eu fun a ver a Grande Amore na Capitol, que é o concerto que antes nomeaba, que alguén se me acercou e me dixo. Tocou Grande Amore, tocou outra banda Tripping You e tocou Jofe, un rapaz que viña do País Vasco tamén a facer a súa música. E respecto á música en Galicia, é certo que cada vez hai máis proxectos galegos que están enchendo a Capitol, que son 800 personas, que non é fácil meter 800 personas, Claro. pero eu fixe un vídeo reflexionando un pouco sobre isto, porque teño a sensación tamén que estamos todos, eu creo que tamén é o mesmo, todo o mundo ninguneando o feito de o que diciste agora, tocar en cada provincia e meter 30 personas. Creo que estamos ninguneando o Sí, difícil sí, que sí, é, sí. que Que o iso é mismo que comprar un disco é difícil que a xente o compre, pero que a xente vaya 30 personas decidan perder unha hora, 2 horas do seu tempo para ir a ver unha persona que os teus amigos é máis fácil que o fagan, son os teus amigos bueno, o farán a primeira e segunda vez, igual todas as veces vai dicir, sí, mira, ten por culo xa, claro, no, claro. tal, pero que unha persona que non coñeces de nada ou que só coñeces da música e tal, pero que decide ir a facelo, No, é joder, moi difícil, é moi meter difícil. 30 personas ou 5 personas incluso nunha No, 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 sala. claro, eu digo 30 porque é o que No, no, compensa a no, viaxe, no, claro, claro. 30 xa compensa tamén económicamente e xa 30 xa casi xa é se sinte como un sold out, xa é como Sí, sí, xa sí, sí, meten sí. fixe un Wizzing, pero joder, é que telita, o sea, que Sí, estamos sí, perdendo sí. o norte en eso e creo que eso é moi importante tamén recuperalo de que hai xente que paga por ti, por ir a verte. Sí, sí. Xa non que pague unha entrada, senón que vai perder 2 horas e vais a mover igual media hora ata onde ti vas a actuar para ir a ver a túa música. Sí, sí. E hai moita, non sei, hai moita xente que eu coñezo, amigos músicos, que porque tamén un pensa que o seu proxecto ou é peor ou é mellor, non. Xa para falar, que digo, eu estou seguro de que un fin de ano en Valladolid 30 personas poden querer ver a esta persoa en directo. Que tamén a parte que alimenta o soño e por tanto tamén a frustración, pero é dicir, non é imposible tampouco. Entón, esa é a loita. É moi o sea, é certo que non pasa a maioría das veces, pero bueno, é un camiño. Rura, creo que poderíamos estar falando
Sí, Moitas 2 horas, horas, eh? unha hora e media máis. Levamos unha hora e media, dicíate unha hora, levamos unha hora e media parolando, reflexionando. Podríamos estar moitas máis horas, pero porque, joder, eu estou tentando enfocar, e xa vamos a pechar, e xa vamos a cortar, pero eu tamén dime conta dun tempo para que a veces que facía conversas, non? Todas, xa digo, levo máis de 200 e pico conversas. E había momentos nos que eu me daba conta que non falaba moito da música en sí, das cancións. E foi cando empecé a dicir, é que non quero simplemente falar do disco, o sea, quero pues, explicar o nome do Claro. disco, volver a recordar agora mesmo que se a xente quere comprar este querido Alejandro que te escriba por redes ou nestes conceptos que poidan vir ou que van vir, pois que a xente o adquira, non? Que compre o merchan que poida ir tendo no futuro, as cousas que poidan ir tendo, que creo que igual cando se publica isto se non hai, había camisetiñas tamén, non? Creo que Quedan agora en decembro do 2025 quedan 8. Farei máis. pois O privilexio tamén da autoxestión e exclusividade, penso eu, non? Entón, os que prisa, que a xente se dé presa. pois que te escriba tamén por as camisetas que pregunte e que o faga, pero creo que objetivamente e igual tamén en parte egoístamente este tipo de conversas nas que divagamos moito pero divagamos creo que con certo sentido de todo con relación da música creo que son tan ou máis importantes que simplemente igual que eu te preguntaba non defínete ou como te valoras ou tal tamén hubo un artista ou un par de grupos así un pouco xa tamén máis ou menos coñecidos que pasaron por aquí e me dicían que nos vamos a Voz de Galicia ou vamos a Radio Galego, vamos a tal, e vamos a falar si ou si de este é mi disco, estas son mis canciones, esto é lo que hice, esto tal. Nos gusta tamén poder escaparnos desa Sí, claro. seriedade. E eu Sí, non sei sí. o que ti pensas desta conversa que mantivemos, pero a mí personalmente gustoume moito porque creo que é necesario tamén pois dar un punto de vista Sí, distinto ou fora do encosetado que é a música. sí, eu estou encantado sobre todo por iso, porque tamén tiven que pensar. Deume moito para pensar e cando saia vereina para ver, isto non o penso agora, ou tiña Daniel razón con esta cousa. Así que eu, sí, encantado. Eu estaría falando tamén unha hora máis, Mira, o que sí que che podo facer, se queres, Ajá, é convidarte a que cando se poida dar ese concerto en Coruña, cando se vai a dar, volvamos a falar. Volvamos a falar perfecto. como previa dese concerto e volvamos a divagar o tempo que sexa necesario, o tempo que vexamos, porque estou seguro, eu tamén me gusta moito ver as conversas para sacar clips e tal, e me gusta tamén pois por verme a min e valorarme e demais. Estou seguro que cando eu volvo a ver esta conversa vou dicir, sobre isto quero preguntarlle, sobre isto outro quero preguntarlle. E vou facer unha cousa que nunca fago, porque a xente, non sei se se imagina ou non, pero eu non teño guión. Eu, ao principio facíame, collame como esta Sí, pregunta, sí, unha esta pregunta, escaleta, esta sí. pregunta, pero preguntas exactas e quería ler esas preguntas. Despois dime conta o mismo que dixen, é que no, porque despois a mí me gusta isto, divagar e centrarme nun tema, mellor estar Sí, media sí, hora co sí, mesmo sí. tema. Pero para esa segunda conversa vou non facer, vou apuntar temáticas para sacar. Xa Claro, cho eu aviso. ao mellor nuns meses, pois, todo isto estarei do lado escuro, entón terás ti que que non, Pode ser, oye, pero pode tamén ser. tamén tipo conversas volver a facelas tamén para ver onde Sí, estamos ou sí. como pensamos. Claro, é que o que estou vendo agora xa como peche, hai dúas bloques que son tamén estándares en todas as conversas. Un si que vou a facer e Ujú. outro polo tipo de conversa que tivemos non sei se facela. Vale, Vouche adiante. facer o primeiro bloque que si Ok. que casa se pode facer non pasa nada, que é que me recomendes música, que me fales de artistas que para ti son importantes que estés Vale. escoitando ou que ti queras que a xente escoite. Ainda que creas que todo o mundo se escoita, pero que ti digas, oye, escoitade, pois eu que sei, escoita a Sabina, Vale. que todo o mundo sabe quenes son, pero da igual, ti dime o que escoitas e o que crees que é imprescindible. Mira, eu antes, dicía que este ano non escoitara moita música nova, Uh -huh. e unha das bandas que máis estiven escoitando é The Wave Pictures, non sei se coñeces. No? É unha banda, penso que inglesa, eu non sei, pero am ten un montón de discos, eu vinos na Mardi Gras que,
tocarían na Mardi Gras en Coruña, eles non saberían nin que é Coruña. É unha banda que me encanta, é un trío, que ten unhas letras increíbles, é rock así directo, fácil, poéticamente increíble. E levo un mes escoitando só os Wave Pictures, que me encantan. E logo, pois claro, non sei, eu outro compañeiro que é Leonard Cohen, que é o que estou escoitando case sempre. E logo Lucho Battisti, gústame moito. Porque é un pouco... Es que tamén estou nunha ás veces de música italiana hortera, que non digo que Battisti sea hortera, pero hai outro tipo de música italiana hortera que me toca moito, así que esos tres, penso, sí. Y algún placer culpable. Algún artista tipo... Bueno, artista... Sí, a ver, artista no concepto amplio da palabra, sí. Tipo Leticia Sabater. Tipo Kiko Rivera, Paquirrín. Esta xente que bueno, que sei, que fan cousas, non? Que te digas, esto sé que es la mayor mierda que se creó en el universo. Non hai como defender este proxecto, pero yo lo disfruto. Hai algo. Eh, Mira, Melendi. Non sei claro, se está ben consideralo culpable. A ver, polo hate que recibe de moita xente, por las burlas que hai con él, creo que sí que pode entrar perfectamente dentro desta definición, Pero, mira, eu de Melendi vou dicir unha cousa. É que ti ves os vídeos de Melendi e a xente está cantando as letras das cancións a tope. E non digo que Melendi me guste, pero sí que se Melendi saca disco, eu escoito ese disco. Isto corta. Cuidado, estes son fortes declaracións, Isto corta. Unha vez iba nun BlaBlaCar e decía o tipo que conducía: vou poñer a Melendi que... É que eu non me quero meter con ninguén, en realidade. Entón é culpable para min. Entón, sí, Melendi que faga o que teña que facer. Pois xa está. Pois aí está. Mira, vouche facer o último bloque. O último bloque que é moito menos serio, moito menos con sentido do que levamos feito, levamos falado, pero vou a ser fiel a mí mesmo e vou non facer porque chegados a este punto ti explicaches a túa forma de ver a vida, a música, o porqué de moitas cousas, pero hai unha cousa que é moi importante, que é saber se eres un psicópata ou non. Vale. Vale. Sí, creo que non. Bueno, no, cuidado porque aquí hai sorpresas, vale. Isto que che vou a facer pode parecer preguntas estúpidas e realmente son estúpidas. E agora dirás, joder, que ben iba esta conversación e me hace isto. Esa segunda conversa non a vamos a ter. Vasme a poñer miles excusas para non volver a pasar pola canle, pero, bueno. Son preguntas que eu fixen estudios aí, paguei estudios a universidades que non existen, pero para que me dixeran se as respostas son de psicópata ou non. Co cal, vouche facer a primeira. Hai que cenar, vale? A máis nestas horas que estamos, máis ou menos hora de cenar. E ti na túa casa, única e exclusivamente, tes a opción de cenar cereales con leite. Calquera tipo de cereal e calquera tipo de leite. Leite vegetal, leite semidesnatada, o que sexa. Pero tes esa opción ou unha segunda opción que é comer a túa comida favorita, a túa cena favorita por riba de todo o mundo, con dous condicionantes. Tes que ir a un restaurante con condicións higiénicas cuestionables, que hai ratas por allí, cucarachas, bueno, está así un pouco, ten chicha, non? A maiores a comida. E tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial. Cal das dúas opcións prefires? Cereales con leite ou a comida con esas circunstancias? Cereais con leite, claramente. Vale. E agora, como farías? Primeiro a leite ou primeiro os cereales? Pois serían almohadillas de chocolate blanco por dentro, entón botaría todo o que ata o máximo do bol e despois o leite. Vale. Leite enteiro. Vale, aí queda a resposta. Despois ao final douche a valoración porque, segunda circunstancia, ti estás aí cos colegas, estás ca túa xente e tal, bueno, pides unhas pizzas e vas a un concerto, vas de festa, vas por aí e tal, volves de madrugada, primeiro da mañán, depende como se des a noite ou a circunstancia nese momento, e volves con fame, non tes esa fame aí de altas horas, sobrou pizza da noite anterior.
Primeira Sempre. pregunta, contemplas comer esa pizza? Está mellor, de feito. Vale, pero como a comerías? Fría ou quente? Fría, sen Fría. dúbida. Fría porque a min encántame o efecto que se pon para arriba o pico. Entón, fría, fría, pero sempre, sí. Vale. Última pregunta, é a menos importante das tres, pero tamén influen. Tortilla de patacas, con cebola, sin cebola ou dache igual? Prefiro con cebola. Vale. Se sin cebola podrías comer, non Sí, terías... perfecto, sí, sí. Vale. E como sería esa tortilla? Un mazacote destas tortillas que se poden facer edificios con ela, un punto intermedio ou un estilo Betanzos en que cebola e patata navegan enriba, navegan polo huevo? Punto intermedio tirando a Betanzos. Vale. Sí, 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 sí. Pois ti dicías antes de empezar este bloque que dudabas moito ser un psicópata. E o dicías moi seguro. E teño que dicirche que despois destas respostas, efectivamente, podemos confirmar que, segundo os meus estudios de dudosa validez, Roura non é un psicópata. Que Tes alivio. un 10% de psicopatía, que non é nada, e Por, creo que todos temos un pouquiño, por porque qué? a leite sempre vai antes que os cereales, sexan os cereales que sexan. Non o digo eu, o din os estudios. Eu non o Pode digo ser, eu. sí. É como que a primeiro vai o caldo e logo a pasta, non? Claro, Algo así. Vale, vale, tes vale, aí vale. ese pouquiño, pero despois pizza fría sempre, pizza sí e pizza fría, e despois con cebola, a min prefiro casi sin cebola, pero a cuestión é que a comes igual, e despois Sí, ese que este pasadiña, pero que abras e que sí, salga sí. aí un poquinho o vocal. Roura non é un psicópata, e esta conversa, como pasa que a xente que non é psicópata, estáse disfrutando e a xente está Perfecto. podendo ver. Pois xa non vou a terapia máis. Perfecto. Ves? É que para que? Para que ir a terapia tendo eu a solución para Claro. saber si hai cousas ou non. Como me gusta acabar as conversas despois deste punto álgido de interés e de sentido, ¿no? E de seriedade que esta, pero Roura, mil gracias de verdade A ti, Daniel. por ter Un placer. pasado e por esta conversa. A ti, gracias, e a xente que escoite unha aperta. E que se algo lles gusta, que o digan. Non de quen sexa. Eso, mira, justamente me despido un pouco con eso. A xente, lóxicamente, como xa dixemos varias veces, as túas redes van a estar na descripción, que vayan a escutar a túa música, que se lles gusta, compartan a túa música con seus amigos, con súa xente, que suban historias con este disco es la hostia, comprad este disco, que te compren o vinilo se poden, vayan aos teus concertos e apoyen da forma que sexa, porque se non se pode apoiar económicamente, pois que apoyen compartindo, que Sí. iso é unha axuda moi importante. No que respecta a Canle, ven un 2026 que xa vides ver que pinta interesante. O 2025 foi moi guapo esta quinta tempada que estamos tendo. É a quinta tempada na que máis ilusionado e máis ganas estou tendo, así que xente, ide a ver todas as conversas anteriores se me estáis descubrindo agora mismo, porque hai proxectos moi guapos galegos moi interesantes, proxectos de fora de Galicia moi guapos, así que ide a ver que hai moita cousa moi boa. E xente, de verdade, se puede vivir sin música, porque tes auga, non? Tes comida, tes nutrientes, e o corpo va a vivir, físicamente, fisiológicamente o corpo vai a vivir, pero sen música non vives en condicións. Así que, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo vémonos onde haxa música en directo, porque a vida sen música é unha puta mierda. E sobre todo, xente, se a música en directo é de Roura, pois mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Ata logo.